Luís Iglesia, o meu dobrador. E logo, que coño que fas ti aquí? É cousa do realizador e do guionista. Aposto a que nin te coñecen. Aposto que non valoran o teu traballo. Entre todas as profesións que hai no mundo, tiñas que elixir unha das máis inxustas. Good morning. Dr. Lecter, my name is Clarice Starling. May I speak with you? Doutor Lecter, chámome Clarice Starling. Podo falar con vostede? Cando chegas, vas virgen. O sea, a primeira vez que se grava unha cousa, non? Unha película, unha serie e tal. Tú vas virgen. O director normalmente explícache. Di, bueno, pois hoxe o episodio vai de tal, ou hoxe temos esta película. Esta película fala de tal, ti vas facer tal personaxe. Ou, mira, nese take eres azafata 1. Pasa que no momento da grabación, tío, original déixalo de escoitar. Gracias por acompañarnos. Son as 7, as 6 en Canarias e agora escoitaremos unha foliada cantada por Ana Quiro. Gravamos, apágase a luceciña, e ti queda todo en silencio, no momento en que a tía abre a boca, ti ábrela tamén. E tens que procurar acabar con ela, claro. O máis difícil é coller a técnica. Goodbye, pois non lle podes meter adeus, boas tardes, porque non, entón, pois, adeus, simplemente, un aburiño, cousas así. Adaptas. Formar un doblador hoxe son anos. Hola, rapaces. Zeus, Apolo... Higgins, os cans! Que a muller que botaba leite no café nas imaxes non era a señorita Hunter. Daquela a persoa que fora tivo que desfacerse do corpo da señorita Hunter entre a Calella e o aeroporto. Onde o acochou? Ás veces meteste tanto no personaxe. Magno! Poder azul, fillos de puta, policía de Miami. Ah, merda, somos negros. Nadie fala como nas películas, pero que eso non ocorre nin no galego, nin no castelán, nin en ningún sitio. É dicir, as películas teñen un código. É artificioso, depende. Se a película é artificiosa en sí, pois a lingua pode ser artificiosa. Se a traducción é axeitada, non deberá selo. Nenos malos, que ides facer cando meñamos por vos? Nenos malos, que ides facer... Actores máis relevantes que dobrei, este mesmo que estivemos vendo hai un cachiño, Will Smith. Woody Allen, Jerry Lewis. Eu fun durante a última temporada de Son Goku, cando era Super Saiyan 4, agora Son Goku. ¡Barcos! Vamos a repetirlo. Pero ahora estamos no sitio, Repetímolo para asegurar esa parte de Chema, pero quedaba por aí. Vai. Hoxe non hai un concerto de Ricky Martin. E do carallo. Cando empezou a emitir a Televisión de Galicia debuxos en galego, sorprendeume moitísimo escoitar nunha cidade a nenos na rúa chamarlles o que eles sempre chamaban mariposas bolboretas. Se nós non defendemos a nosa lingua, que é o que nos dá de comer, que é o noso, digamos, o noso guía, non podemos facer nada.